Son a raíña lupa, e xa vos dicir como son eu. De min dice que son muller sanguinaria e sen escrúpulos, porén que a familia me mostro xenerosa. Non me gusta dicilo, pero esta na mediana idade, cando xa perdín a frescura da mocidade, pero podo dicir que son unha muller fermosa, fermosa e forte. Inspiro firmeza, e ca miña ollada podo ver detrás das persoas como se si quixera ver as súas intencións. Para ser muller son alta, e camiño erguida, segura e elegante, como debe camiñar unha raíña como a min.